Aquí que queren extinguirnos, que vamos todos para Madrid a facer proxectos. A ver, que facemos cas nosas familias. Sabes realmente o impacto que supón unha empresa como Altri? A construción dunha macroplanta de 366 hectáreas, que equivale a 513 campos de fútbol, localizada en Palas de Rei, en pleno corazón de Galicia. Un consumo masivo da agua do río, 46 millóns de litros ao día, equivale ao consumo diario de 360.000 personas, que o recollerían a 2 grados centígrados e que a botarían novamente ao río despois de ser maltratada a 27 grados, que viaxarían 137 kilómetros hasta desembocar na ría da Arousa. Non te lo pierdas. Aguas de Galicia danlle unha concesión de 75 anos para o uso da nosa agua. Non se dan de conta que hai máis de 3.300 bateas en Galicia e máis de 2.200 están na ría da Arousa. Están acabando con todo. Xa antes eran unhas caturas, agora xa son outras. Os nosos sueldos van nos a pagar eles. Esta xente de Madrid que veñan aquí, vivir un mes e que traballen aquí con nós para que vesen o que é. Isto é unha ruína para o mar. Só saben eles. Só saben que van a facer daño ao mar. Como pode ser posible que a xente que este apoiando aos de Altri? Altri di que creará entre 200 e 500 puestos de traballo, pero as centos de miles de personas que traballan directa ou indirectamente da ría da Arousa e do río Ulla non se conta. Vai a pasar cas playas, que esta era unha playa que daba moitísima produción a nivel de ameixas e todo. E desta playa sempre se viveu da ameixa, vivía nos 3 e 4 meses da ameixa ben, ganábanse cartos, a produción baixou un 60% e agora métenos este carallo desta fábrica que din que a agua sale limpa, pero está máis que probado que aí sale mala agua. E queren que non ganemos chica, os de Madrid, que veñan para aquí eles a traballar, que veñan tirar do rastro. A produción da ameixa nos últimos anos baixou un 66%, incluso o berberecho que perdeu un 25%. O marisqueo está en un declive histórico. Que aquí non vivimos do turismo, isto non é Ibiza. Esta é a ría da Arousa, aquí vivimos do marisqueo. Levamos máis de 27.000 alegacións formales contra este proxecto. En 2023 houbo protestas multitudinarias por Galicia. En 2024 vivimos unha manifestación histórica, abarrotando a Praza do Obradoiro. No 2025, nin a chuvia nin o vento pararon a protesta por terra e por mar que vivimos hai pouco na Puebla do Coramiñal. E aínda así o proxecto sigue adiante. Que carallo hai que facer para frenalo? Quen ten realmente o poder desta a nosa terra? As persoas que a construímos ou as persoas que a gobernan?